tarde de Soche acompáñanos Manuel Martínez, alcalde de Becerrea eh, Que se presenta a reelección polo Partido Socialista de Galicia, PSOE Pero antes de comenzar a conversa con él, eh, Alexandra daranos unha breve semblanza da súa biografía Manuel Martínez Núñez naceu o 12 de setembro de 1954 en Baralla. É diplomado en Magisterio e licenciado en Pedagogía. Vencellado o Partido Socialista dende o ano 79 e alcalde de BCRA dende 2007, logo de ser concelleiro deste municipio durante varios mandatos. Membro do Comité Nacional Galego dende 1982 e integrante da Executiva Provincial dende o 79 ata o 89, forma parte da Coordinadora Provincial de Lugo dende 1990 1986. Foi diputado das Cortes Xerais na terceira e na cuarta legislatura entre o 85 e o 93. Entrou a formar parte da deputación no ano 99. Durante o primeiro mandato progresista da institución asumiu a responsabilidade da área de infraestructura. Agora é membro do goberno provincial tras resultar elexido representante do PSDG PSOE polo Partido Judicial de Lugo. Ben, se xa é elegido cal é a primeira acción que fará das que lle quedan da anterior legislatura? Pois volver a reivindicar a residencia para Becerrea. O sea, nosotros, eh, e a Xunta de Galicia, independentemente que en goberne, ten a deuda histórica que comarca dos Ancares, e a residencia é unha demanda prometida reiteradamente por todos os partidos políticos, empezando polo ano 83, polo Partido Popular, hasta fai dúas legislaturas o goberno bipartito onde tamén o bloque naquel momento prometía eh, e facía, verdad, unha residencia, unha mini residencia similar a esa que está facendo a la Diputación Provincial, pero nos eu eh, creo que a comarca dos de Ancares, debido á súa población envellecida, a dispersión geográfica que ten, pois pues, necesita unha residencia de alrededor da que temos nos diseñada, aprobada e contrastada incluso ca propia consellería, ca propia consellería de traballo, ca señora Mato, que lle deu visto bueno, temos todos os permisos, tengo a señora Mato compromiso do Concello de cederlle os terrenos, o proxecto, as licencias, e incluso colaborar no seu mantemento como, como residencia pública. Obviamente, unha vez máis, o Partido Popular, tanto o señor Feijó, xa non digo a a exconselleira de Traballo e Servicios Sociales, a doña Manolita Besteiro, que prometeu reiteradamente esa residencia en Becerrea cando era conselleira non fixo. O sea, engañaron o goberno do Partido Popular de Becerrea durante moitos anos, engañaron a nosotros. Eu estou esperando que o señor Feijó, o señor Barreiro, incluso o grupo provincial, de popular na Diputación de Lugo que votou a favor desta de residencia acorden que a comarca dos Ancares necesita esa residencia que é a principal de Mandacá e despois hai outras secundarias como rematar a carretera de Becerrea a Sarria que está feita hasta a mitad ou seja, fixaron o fácil, deixaron o difícil E esas son as principais reivindicacións porque tanto a Diputación Provincial como o propio Concello de Becerrea eu creo que cumplimos todas e cada unha das promesas dos programas que levamos tanto fai 4 anos como que levamos agora e incluso creo que fixemos máis das expectativas que nos mismos nos marcábamos. Que necesita o seu Concello para atraer poboación nova? Bueno, pues eu creo que mm, o tal como está planteado o sistema por parte da Xunta de Galicia que necesitamos os servicios. O sea, vamos a ver, en Becerrea nunca pode haber unha gran industria porque é imposible. Pode haber industrias relacionadas cos co tema da madeira, incluso como dixo a ministra de Fomento, que eu pensei que nos viña a arreglar a carretera nacional sexta e a eh, vendernos infraestructuras na comarca que están abandonadas e eh, presentan un aspecto desolador, pois pues, veunos a vender biomasa. Incluso relacionadas ca biomasa, e tamén relacionadas co servizos no sentido que non somos ahora un sector de servizos, o sea, temos as oficinas comarcales de medio rural, temos un, o registro, temos o xudgado e iso crea población e fai que toda a comarca dos Ancares asista como un embudo hacia Becerrea. E o que residamo, necesitamos é esa residencia, porque aparte de darlle servicio a unha zona con unha población moi mellecida, como dixen antes, resulta que a xente de Cervantes, Navia, Nogais, Tía Castela, Piedra Fita, en Becerrea nesa residencia estarían como súa casa. E aparte da residencia vai a crear postos de traballo, ou sea, habrá 60 ou 70 familias que van a vivir alí, van a residir alí, porque van a ter que atender esa residencia e iso vai nos a dar pois, pues, un plus de, de atención, de recursos e de medios de xente que vai vivir ali e vai gastar ali. Eh, o tema de autovía eh, afectou directamente a A que haxa menos xente en Becerra porque agora é moi fácil trasladarse a Lugo eh, incluso trasladarse eh, a, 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 Poncerrada, a Ponferrada non? en pouco tempo iso non axuda Vamos a ver, eu creo que a autovía Eu fui detido, estuve no cuartel Recido por opoñerme ao cambio de trazado Que se fixou na autovía nacional A6 neste momento A autovía naquel momento era pa comarca Dos Ancares, pa Becerrea, o que dixen antes Un embudo donde había dos enlaces Un en Nogais e outro en Amocha, en Baralla A partir dai, todo o que quixera vir a comarca Tiña que pasar por Becerrea E acceder desde Becerrea, o sea, era todo facer caer xente en Becerrea. Eso o Partido Popular cambiou no. E fixo que incluso xente do propio Becerrea non pase por Becerrea, porque a zona xa contra Nogais resulta que escapa. Eu teño a teoría de que se a xente pasa por un sitio pode parar se si non pasa é imposible. E iso eu creo que está aí as hemerotecas para miralo, que en aquel momento creou un perxuicio grande que se vai limitando pouco a pouco, porque ao final tamén é certo que a xente vai cambiando as ratios e as isocronas de desplazamento e moita xente pois, ven de ser unha BCRA, ven comer a BCRA ou marcha a tarde pois, tomando un café ou merendando en BCRA. Pero ao principio eu creo que fixo moito daño. Estaba usted a favor de suprimir concellos o unirlos entre ellos, eh, por ejemplo, de seito eh, comarcal? Vamos, eu, eu creo que o futuro vai a tirar a iso, sobre todo na nosa comarca, donde pues, pois, a población cada día disminuye e os servicios van a centralizarse. De feito, como dixen antes, Becerrea é un centro comarcal de servicios. E iso vais a acentuar porque non hai renovación da población e eh, os pueblos, eu mesmo, incluso no propio Becerrea, ou ir polos, polos, polos estes días, pois estou vendo que de 10 casas, pois pues, hai 3 ou 4 cerradas, e iso vais acentuar no futuro. Entón, eu creo que Becerrea vai quedar como un centro comarcal de servicios, donde a xente se vai a concentrar, donde, como dixo antes, teñen que apostar a Xunta de Galicia, que o señor Feijó se enche en Bruselas, en Madrid, en Santiago, de falar que hai que lutar contra o embellecemento, contra a despobación, pero a realidade é que desde a xunta, desde o goberno central, o que están facendo que as medidas que tomaron estos catro anos é fundir os concellos e facelos desaparecer. Eu probablemente creo que a tendencia da xunta do Partido Popular é centralizar toda a población en Lugo e na costa de Coruña-Pontevedra. E o resto interior, pois, pues, quedaremos como unha reserva non sei se de indios ou outra cousa, pero que non ten futuro ningún se a propia xunta non aposta por esas cabeceiras comarcales donde teñan servicios e donde calquer persona, como dixen antes, de Becerreá, Navia, Nogales, Piedrafita, incluso vivindo en Becerreá pode ir a súa casa, pode abrila, pode estar en no futuro, pois isto cambia a tendencia, que eu creo que tamén pode cambiar, con políticas racionales, pois se volva a rehabilitar e a facer que tenhamos poboación porque isto, tal como está planteado, repito, polo poder, pola xente que manda e que le xisla que é o Boletín Oficial do Estado e o Boletín a, e o doga da Xunta de Galicia, que somos que crean tendencias, pois estamos abocando a desaparecer. Eh, era unha pregunta que teñamos que, bueno, hai un mes, máis ou menos, estuveron aí nunha, nunha reunión, nunha xuntanza de, de políticas europeas de alta, para, de alta montaña eh, non sei se coñece eh, as propostas que teñen veas viables para, para aplicar aquí É que eu, eu as propostas gustan me velas na realidade E a verdade que sobre o papel hai propostas maravillosas, hai xente que ten unhas ideas pois, extraordinarias, pero a realidade é que para iso necesitas cartos e recursos e teñen que volcarse ás institucións. Eu vexo que se fan moitos foros, moitos congresos, moitas cousas, pero ahora de verdade os recursos son cero o, ou, ou, ou escasos, co único fin de lavar a cara, sacar unha nota da prensa, e dicir, nos apostamos por isto, pero a realidade é que están vendendo fume, porque actos concretos, fora da as promesas non existen. Bueno, falaban de eso, de que esas políticas que están aplicando en países donde, donde a alta montaña eh, estaba a sufrir esto, e, bueno, por medio de políticas europeas, que se podría mudar a, a, a opción esa de, de atraer xente, non tanto a vivir, pero si sí a unha explotación racional do medio, non? Sí, pero a explotación racional do medio, se si non vives ali, e pan para o xefa me poña, o sea, pode, a xente pode, de feito ben, a nos a, a, volta a España, pois pues, vixe unha promoción da comarca dos Ancares extraordinaria, e temos ciclistas, temos caravanistas, temos moita xente todos os días, pero ao final eso é algo que durará un tempo, que daremos, como dixen antes, como a reserva, pero eu creo que cae que fixar población, e para fixar población ten que haber recursos. Usted conoce, me imagino, a polémica que hubo que a reserva co Parque Natural dos Ancares. Eu fui un firme defensor donde, pois pues, bueno, desde pintadas no meu concello, chamándome de todo, hasta os, os que eran opositores en principio, básicamente, políticamente, non por sentido común, pues, oponía ao que eu decía. Pero claro, para ese Parque Natural nos pedíamos tres cousas. Recursos, pos propios concellos que fan o parque natural. E Becerrea, é o que menos pon. Recursos, os ciudadanos que viven ali, porque se si pedimos que faga unha casa de pedra, que teña un tellado de lous, etc., ten que ter recursos, porque senón pues, faino de chapa ou de ladrillo ou de bloque. Pois pues, bueno, eso hai que compensalo, porque é un esforzo grande. E recurso tamén para o propio parque. Con esas tres premisas, nadie se o posto, creo, o parque natural. Sin embargo, o rechazo foi total absoluto, porque había propostas. De feito, o Partido Popular aparcouno, e nunca máis se supo hasta o día de hoxe. En fin, eu creo que todas as políticas para que triunfen teñen que ter unha asignación presupuestaria, a propia lei de educación, os servicios sociales, dependencia, se faltan os recursos, non existen esas posibilidades. E a realidade é que desde o Partido Popular, desde logo, non se aposta por ninguna destas cousas. Véndese as propostas, véndese as ideas, que son moi boas, repito, feijó, pois con en Bruselas, falando do despobamento e de a luita contra o vellecemento, pero ao chegar aquí olvídouse de eso. Pensa vostede que son necesarias realmente as deputacións ou sería máis efectivo, efectivo repartir os cartos entre os concellos eh, que cada concello eh, os xestionara. Home, eu creo que as diputacións, como a propia Xunta de Galicia se fai o seu papel, é de coordinar, reorientar e facer que os recursos haxa un equilibrio entre aqueles concellos que teñen pois, pues, uns ingresos determinados, que poden vivir libremente contra aqueles que non o teñen. O sea, non se pode pedir pois, pues, que Neguera de Muñiz teña os mesmos servicios que fosse agrada. E para iso, a Diputación Provincial, le repito, a propia Xunta de Galicia, se cumplirá con o seu papel, debió de facer. Eu, eh, non sei se me escuitaron algunhas veces, decir que eu, a min a Xunta de Galicia, se desaparece, non me preocupa nada. O no meu concello hoxe, a Xunta de Galicia dame os recursos mínimos que pode dar aqueles que me teñen que dar por lei. E máis, nin aqueles que me teñen que dar por lei. Porque o Paco xe de Becerrea que dá servicio a toda a comarca dos Ancares, o mantemento, excepto médicos, o mantemento está pagando o Concello de Becerrea. No goberno bipartito, a Xunta de Galicia con un Touriño pagaba o 100% destos servicios. Hoxe paga a calefacción, a auga, a luz, o Concello de Becerrea. Tampouco lle queremos nada aos outros Concellos que veñen ali de 3 da tarde a 8 da mañá, pero creo que é unha competencia da xunta debe de ser a propia xunta que se fixera cargo disso. Ao contrario, en vez de facerse cargo, cargo yo o Concello de Becerrea, mentre se sea alcalde, máis se seguir mantendo. O tema do SAF, cando gobernaba un goberno bipartito, o 100% dos servicios da asistencia no fogar pagaba a Xunta de Galicia. Oxe, paga o Concello de Becerrea. E así, todas e cada unha das actuacións da Xunta de Galicia. Como dixen antes, non é certo o que están dicindo. Están mentindo, manipulando, tergiversando, teñen algúns medios de comunicación ao seu servicio e utilizanos descaradamente. Porque a realidade é que está vivindo a Xunta de Galicia de os concellos, do recurso dos recursos dos concellos. Isto, cando os, alcaldes do Partido Popular falas con eles na intimidade, porque, obviamente, de cara á prensa non dicen nada, porque o que desinte como alcalde de Friol, pois tense que marchar para casa, a pesar de ser un histórico, pois pasa isto. O sea, son a xunta hoxe está parasitando os concellos e vivindo a conta dos concellos. E así non vamos a ninguna parte. O sea, cada, nunha administración racional e moderna, cada parte que hai, se a xunta, diputación, eh, concellos teñen que cumprir a súa labor. E eu estou a favor das diputacións, sí, mentre exista esas diferencias e esa dispersión que hai. E hoxe se non era a diputación, pois se en Eira de mulliz probablemente, ou en no outro lado, pois pues, non poderíamos E coa recaudar os impostos do IBI, de circulación, etc., que o fai a diputación, e a un coste moito meño, menor que cando gobernaba o Partido Popular. Vostede, como decía, ten unha longa experiencia na Diputación, eh, primeiro como oposición, como a gran oposición que se lle fixo a Cacharro Pardo, eh, eh, agora eh, no goberno, cales son as diferencias, vostede que é eh, un coñecedor, de como era a xestión cacharro e como é a xestión hoxe eh, que fan vostedes? Hombre, eu creo que as diferencias son total e absolutas dun 100%, o sea, que a diputación de cacharro, que eu tampouco lle aproveito aquí, agora que non está que dios o teña na gloria, como dicen por aí, pois que era un sistema de funcionamento unipersonal, E obviamente algún mérito ten, cando durante 24 anos mantivo o Partido Popular ganando eleccións, gobernando e decidindo el solo, eso algún mérito ten, inda que non o compartas. A diputación da hora, pois pues, bueno, eu creo que simbólicamente está eh, nos jardines da diputación, que era un coto cerrado, non entraba nadie, hoxe pode entrar todo o mundo, na transparencia, na claridade, e incluso coas casqueixas do Partido Popular, hoxe a quixera a Xunta de Galicia tratara os concellos do Partido Socialista, que son os 14 ou 15, co mismo trato que lle dá a Diputación aos concellos do Partido Popular, donde se poden apuntar e participar en todos e cada un dos programas que ten a Diputación. Chámese POS, chámese Eficiencia Energética, chámese eh, Vías e Obras, porque acabamos de aprobar un plan aquí de 3 millóns de euros, donde máis da mitad dos concellos pois son do parto, gobernados polo Partido Popular. Obviamente, eso é unha Xunta de Galicia desde que levo gobernando fallo de anos, non Eh, en que estado atopase agora mesmo a rede provincial? Bueno, pois pues a rede provincial, eu nos plenos, e ustedes asisten aos plenos, partimos dunha media de 300 km, son 4.300, tiñamos uns 300 de en aglomerado en quente, cinco años antes de entrar. En este momento andamos rodando entre los 1.400 y 1.500 con aglomerado en Quentes, sinalización horizontal y vertical, que están en perfecto estado de circulación, de seguridad, eh, con parámetros europeos. Tenemos todavía 3.000 que están. pues bueno, con deficiencias, pero también hay que distinguir que la red provincial. E como lle pasa a reza autonómica, nosotros intentamos negociar ca xunta de Galicia o intercambio de kilómetros, porque hai carreteras, ou en vez de teño dúas carreteras que son autonómicas que non teñen que ser autonómicas, teñen que ser carreteras locales. Eso ao principio iba ben, despois cando entrou o Partido Popular parouse, e na Diputación pasa igual, o sea, podemos decir que nos temos tres niveles de carreteras, carreteras de primeira, que están en bon estado, secundarias e unhas de terceira que son carreteras locales que tampouco están mal po tráfico que teñen, porque pasa o carteiro, o leiteiro, o leiteiro e dos veciños. entonces nos agora teríamos sobre mil kilómetros que sí que teríamos que intentar melloralo, dotalo da aglomerado en quente e poñelas en unhas condicións que temos os 1.500 quinientos eh, kilómetros. Eu, satisfeito, non, pero creo que se fixe un esforzo moi importante na red provincial de carreteras e que as críticas que se fan son infundadas porque estamos facendo un esforzo en época de crisis eh, clara, en este momento creo que non sei se habrá algunha fochanca como se dice ahora nas carreteras provinciales, pero creo que están todas tapadas que presenta deficiencias, algúns tramos pues esos secundarios pero que a red principal ten un nivel óptimo e elevado Falando de, de estradas hai unha carencia histórica que a, o corredor que debería un unir a Mariña, non? Dende Ribadeo a, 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 Viveiro, incluso pasar, como estaba previsto inicialmente, a Transcantábrica hasta Ferrol e baixar. Ahora quedou aillado unha das, das comarcas ou unha das partes da provincia máis importante pola, polo, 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 desde o punto de vista económico, eh, tanto de, de, do mar como a lúmina, etc. Eso está eh, sin realizar a cousa parece ser que vai para, para longo, a Diputación podría ter alguna posibilidad de, de, de dar alguna solución? Bueno, a Diputación aí ten moi poquiño que facer porque estamos falando dunha infraestructura a nivel nacional. Eu creo que, como todo en esta vida, a parte dos recursos que son importantes, nós ahora vivimos oito anos, desde o ano 2008, unha época de crisis importante, de falta de recursos, pero, como dixo antes, eu sou maestro eu tuve a suerte de estar de maestro en Vegadeo pois, cando non había infraestructura de ningún tipo e incluso había que as movilizacións polo tema da, da lúmina. Eu creo que é unha promesa incumplida, pero tamén quero dicir, de, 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 varios gobernos, pero tamén quero dicir que se eh, si comparamos o que hoxe a red viaria a, a, a tanto autonómica como nacional en Lugo, o sea, é un, en, trinte e pico danos, pois non ten nada que parecer con, con aquelo que nos estábamos a vivir. Queda, ou creo que queda eso, ese é certo que eu eh, aquí arrimo a Asco Sardiña, Miña Sardinha, que as infraestructuras desta provincia se deben basicamente ao Partido Socialista. Podemos empezar pola autovía A6 e a autovía que vai a Pontevedra, donde o Partido Popular defendía unha T. Nos fixemos unha I. Si se se hubera feito a T, pois pues, que pasaría? Que tanto Lugo como Oren se hubieran quedado descolgadas. Despois apostamos pola Transcantábrica, que sempre que nos a iniciábamos, eles a paralizaban. E ao final nos quedou máis remedio que rematala, inda que temos aí un pequeno, unhos e outros, Eh, pero bueno, o cambio eh, mirando o boletín oficial do estado que antidito as normas foi o goberno do Partido Popular ese tramo negro que temos en Mondoñedo, que quizás eu creo que se debe, eh, se podía solucionar e se cuala esperando tempos mellores. E eh, depois queda o que esa tranca transcantábrica que por certo había forzas políticas naquel momento que se opoñían a esa a esa red viaria, pero creo que tamén xa unha vez feito esa esa red viaria que vaya pola costa, pois pues quedaría creo que completo 100% a red viaria autonómica ou nacional. Nosotros, desde a Diputación, que estamos a facer? Por neste momento, fixemos un plan de acceso a playas que sale desa de nacional 634 que vai hacia Coruña e que nos vai a permitir que todas aquelas persoas que veñan a disfrutar desa de zona maravillosa que é a Mariña podan acceder en condicións óptimas de seguridade e de, viabilidad de transporte, pois pues, en unhas condicións óptimas de acceder a elas. E aquí temos tamén o tema das catedrais. Nosotros vimos dicindo desde fai moito tempo que ese problemática de, de, nas catedrais da afluencia de un número importante de persoas hai que solucionarla, temos que sentarnos eh, xunta, diputación e concello para darlle unhas condicións de de dignidade a zona que merece, pero ten que ser un esforzo de todos. Eu, se andamos por aí, vamos a Cataluña, vemos como en calquer sitio pois, hai uns aparcamentos dignos, en condicións, e a Mariña pois, siguen aparcando nas cunetas, nos praos, etc. Eu creo que iso é unha asignatura pendiente de todas as administracións que debemos de solucionar. Desde logo, desde a Diputación, desde que está José Ramón Gómez de Esteiro, apostouse por eso, pero nunca Temos un problema, quizás tamén pola competencia que se pode presentar de nivel autonómico eh, próximamente, de que non recibimos resposta de, da xunta de Galicia do goberno autonómico desde fai moito tempo. Ni está, ni se lle espera. Imos regresar ás municipais. Eh, se, despois das eleccións do día 24 recae no seu partido volver a gobernar a deputación, vai estar de novo en este organismo con este equipo? O sea, nosotros somos un partido democrático donde os militantes deciden quen está e como está. Imagino que desde o partido, non sei se si os propios concellais, que son os que van a elixir os diputados provinciales, se si desde a dirección pues, articulará alguna medida que participen todos os militantes, non sei, pero creo que debe ser un proceso aberto, unha vez que José Ramón Gómez Estir non está, e que os militantes decidan libremente entre todas aquelas persoas unhos que están nos medios de comunicación e outros que non están pois se presenten libremente e que os militantes decidan os concellais que son representantes de esos militantes e se hai que estar alistaremos Pero a vostede lle gustaría? Home, eu <laughs> eu creo que de, de, co tempo que levo na diputación pois pues, certa querencia pola diputación teño Ben, pois pues, xa para rematar eh, queríamos que nos dixera un resultado das eleccións de BCRA Vamos a ver, eh, eu o Partido Popular teño aí moito respeto electoralmente. Eh, sin faltar ya nadie, eh, poñen unha escoba e sacan tres concejales. Entón, se si me quedo como estou, estou contento. 5-5-1, eh, ou se si falta un do bloque, pois, que sea po Partido Socialista, e eh, se non, un, un voto máis co... Se máis votada. A partir dai, todo o que veña, Pois, xa, ah, benvido. Eu creo que desde o, grupo desde o Grupo Municipal Socialista, en este caso de Becerrea, durante catro anos fixemos os deberes, traballamos, pensamos en Becerrea, gobernamos para Becerrea, e se si os veciños, como eu espero que reconozcan ese traballo, e deixa desde aquí, e as gracias, independentemente do que decidan, pois eh, volver a gobernar, sea en minoría e sea con maioría moito, moito mellor, e se non pa casa. Ben, pois ata aquí a charla con oso convidado de hoxe en Falando Con, eh, Manolo Martínez, eh, alcalde en funcións en este momento eh, de BCRA, o 25, pois, o 24 pola noite, xa saberemos se si recunca, eh, se si logo, eh, pois, pues, volve tamén a, a deputación, polo que se ve, ele está disposto, o sea que xa polo menos temos alguén que se que se aclara, porque todo o mundo pregunta e dice, bueno, a ver que pasa, non? eh, a vostedes eh, esperalos nunha nova entrega de Falando Con e eh, a vindeira semana, moitas gracias uh -huh. e a vostedes por a, atender a nosa chamada Radio Líder e Xornal de Lugo.com Vamos a ver a calquer político que o chamen da radio da presa do outro lado, pois pues, bueno, é unha satisfacción gracias por estar aquí, un saludo aos vosos ointes, ya está, despois do 25 Efectivamente, xa o chamaremos para darlle a Nora Boa